Eu creo que carbonara, pero non me gusta. Bueno, imos que teño moita fame. Mañá. Vale, vale. Qué rico. Porque están buenísimos. ¿Queréis ya? No, Gracias. Alguien me haga como bocadillo. ¿Alguien quiere galletas? No. Nos vamos a ir ahora a cafetería. Vale. Sí, teño unha fame. ¿Ti quieres algo? ¿Tes algo? No, eso non te sei nada. ¿Que no quieres? Non teño moita fame. ¿Quieres que sí compre algo? No, que va. Bueno, eu teño que marchar que vou ao médico. Toma un bocadillo para o camino. Eu non teño tanta fame. Vale, gracias. Ata logo, chao. Chicas, non credes que teñes un pouco estrano últimamente? Eu creo que sí, porque nunca trae para comer e creo que pasa fame tamén. Eu tamén. Miña profe de oratoria deume unha idea para axudar a persoas no caso de tener. ¡Banco de alimentos!